estamos todos, non? Boa tarde a todos. Comezamos o pleno ordinario do 6 de abril, extraordinario, perdón, do 6 de abril de 2015, cos seguintes puntos no orden do día. Punto único. Proposta de aprobación se procede dos convenios marco interadministrativos de cooperación para implantar e executar un sistema público de servicios sociais en centros de atención a persoas maiores, concellos de Ribadeo, Trabada, Pol, Pedrafita do Cebreiro, Rivas do Sil e a Fonsagrada. Señor presidente, previo al inicio del debate, de acuerdo con el reglamento de la Diputación, yo le quisiera pedir, de acuerdo con el artículo 110, que cualquier diputado puede solicitar que quede pendiente sobre la mesa este pleno, o sea, lo que se acuerda en este pleno. ¿Por qué? Básicamente porque, dada la importancia de las decisiones que se van a tomar hoy aquí, dado que estamos discutiendo cuál va a ser el coste de las residencias con los que estamos todos de acuerdo, todos creemos que deben de ser lo más baratas y si pueden ser gratuitas mejor. Ahí no va a haber ningún problema. Pero estamos discutiendo un asunto, una vez vistos los informes pertinentes, que se está hablando de gestión pública o privada, aunque ustedes lo nieguen. Los informes dicen claramente que no se puede hacer una gestión pública y, por lo tanto, se van a hacer encomiendas de gestión a empresas privadas. Eso, en donde yo vivo, en la montaña de Lugo, se llama privatización. E incluso, con las cargas de los dos tipos de contratos que hay, utilizan el más oneroso, donde las cargas, al final, repercuten sobre la Diputación. No solo va a repercutir el precio o la subvención que se va a dar, que estamos, repito, todos de acuerdo, y en su día se discutió en el grupo y se apoyó, pero sí que no se habla de que esos 12 millones que se gastaron en residencias y que se están gastando, pues van a tener un sobrecoste, si cuadra no el primer año, pero sí al siguiente, para la propia Diputación. Por lo demás, creo que tenemos un dilema o una discusión de tipo jurídico-administrativo donde está en juego qué órgano de la Diputación es competente para dar y para quitar esa encomienda de gestión que viene teniendo Suplusa. Yo, obviamente, me encuentro entre la espada y la pared por cuanto soy diputado provincial del Grupo de Gobierno y presidente de Suplusa. Y yo creo que en ambos casos lo que debe primar es la legalidad. Los servicios jurídicos de Suplusa dicen que la encomienda de gestión la Junta de Gobierno no lo puede quitar y la Diputación, en un informe, también contra otros muchos que hubo anteriormente, porque de 2010 hasta el día de hoy hubo numerosos informes en esta Diputación, dice lo contrario. Por eso, desde el Consejo de Suplusa se acordó pedir un informe neutral a juristas de prestigio, o sea, a bufetes, hablando de un Ramón Paladino, que no se vendan. Y yo creo que eso es lo que debemos esperar. En los próximos días o las próximas semanas llegará y a partir de ahí tomar una decisión. Por otro lado, yo sí quiero anunciar que Suplusa sí puede abrir las residencias, Suplusa estaba dispuesta a abrirlas y que no es cierto que si ustedes o nosotros, el Grupo de Gobierno, hubiéramos aprobado la ordenanza y el precio público en el mes de febrero, como se comprometió el señor presidente en el Consejo de Suplusa de Castroverde, en estos momentos estarían abiertas la residencia de Castroverde desde el día 1 de febrero, la residencia de Trabada desde el día 1 de este mes y estaría el próximo día 1 de mayo la residencia de Pol, que fue la única que vino al pie. Suplusa, mientras no se clarifique, yo como presidente lo anuncio y creo que es mi responsabilidad personal, jurídica y como responsable político, va a seguir manteniendo sus competencias mientras no se aclare cuál es el órgano que las debe de dar y las debe de quitar. Y también digo aquí, si el órgano que las debe de quitar es el que nosotros utilizamos y donde yo voté en contra, que es la Junta de Gobierno, a los 5 minutos va a tener usted aquí todo lo que pidió, que ya lo tiene, con transcritos que está mandando, ya lo tiene, pero vamos a dejarlo así. Entonces, nosotros vamos a mantener la legalidad que creemos que debemos de mantener y por eso yo anuncio que si no se deja sobre la mesa, lo que sí le pediría como presidente de Suplusa, porque imagino que habrá numerosas alusiones a Suplusa como
ente gestionador o ente dubitativo de la gestión de las residencias, se me dé la palabra como otro miembro del grupo para aclarar esos malentendidos, esas alusiones y no tener que estar yo pidiendo la palabra cada 10 minutos. Yo espero que reconsidere, repito, de acuerdo con ese artículo 110, que deje sobre la mesa la petición y el acuerdo que se presenta y en próximas semanas puede haber incluso unanimidad si todo este embrollo jurídico-administrativo se arregla. Nada más y muchas gracias, señor presidente. Eu creo que a palabra se lle deixei, Vamos, collo non este, entonces, bueno. Eu creo que vamos a debatir a proposta en principio. Ten 6 minutos o voceiro do Goberno. Moitas gracias, señor presidente. Moi boas tardes a todos. Vamos a debatir sobre o asunto que ocupa este pleno, que non é outro que a aprobación de un convenio marco entre diferentes concellos da provincia e a Diputación de Lugo. Non hai máis axentes, nin máis entidades, nin máis presupostos na orde do día do pleno que un convenio entre diferentes concellos, que, por certo, foi aprobado nas sesións plenarias dos respectivos concellos, e a Diputación de Lugo, que pola súa cuantía, tidos en conta os 6 concellos en conxunto, que supera os 6 millóns de euros e por un período de 4 anos, pois se entende como competencia plenaria sin prexuicio de que de outra maneira pois pudese ser sometido ao pleno ou non. Fanse os 6 concellos porque son as 6 residencias que están a punto para poder abrir, están moi próximas de estar a punto para poder abrir. Esta proposta da Presidencia, clara e concisa, para ese convenio cos concellos de Ribadeo, Trabada, Pol, Pedrafita, Ribas de Sil e Afonsagrada, contra cos preceptivos informes xurídicos e técnicos dos diferentes servicios desta Diputación, informe, en primeiro lugar, da área de benestar da Diputación, do aspecto social que cubren estes convenios, informe sobre a viabilidade económica do que neles se recolle da interventora ou da intervención da Deputación e tamén un informe de contratación do Servicio de Contratación e Fomento conformado tanto pola Secretaría Xeral da Diputación como pola intervención. Convenios a través dos cales os concellos, en base a dúas cuestións, a súa competencia e a súa autonomía local, que parece ser que desapareceu da linguaxe da corporación ou de algún grupo político nos últimos tempos, acordan facer desta maneira. Convenios que sustitúen os anteriores. O debate non é se están anulados ou non, están sustituídos, porque iso é así no procedimento administrativo. Os convenios actuais sustitúen os anteriores e falan dun espazo ou dun momento procedimental moi concreto, que é a xestión das residencias. Xestión das residencias nun marco de homoxeneidade para os diferentes concellos que contan con esta instalación e nun marco de accesibilidade para todos os veciños e veciñas desta provincia, que foron os que asumiron a inversión, o investimento de desenvolver esas infraestructuras. A través deste convenio, poderán acceder os veciños e veciñas con prioridade dos que residen no concello, sede no concello no que está asentada a residencia, pero sin prexuicio de que o poidan facer os demais, a unha plaza cunha garantía de que a súa situación económica ou social non vai a ser impedimento nin imposibilitante para poder ter unha plaza nunha residencia da terceira idade. Evidentemente, iso é o que se persigue, e non hai moito máis. En algún pleno deses dos concellos, algún diputado hoxe aquí presente decía que non pretendían ser un obstáculo. Decían que o que importaba era ofrecer precisamente ese servicio aos veciños e veciñas. Hoxe ten unha ocasión para demostralo, aunque parece que se anuncian incoherencias no ruído mediático ou na rumoroloxía popular. Este procedimento conta con todos
os parámetros con todos os amparos legais e a fórmula na que deben relacionarse as administracións, os convenios interadministrativos, un protocolo que se asinou de mutuo acordo entre concellos e Diputación. De aí, os concellos aprobaron un convenio marco que trasladan á Diputación e agora o presidente propón ao Pleno que sexan aprobados polo Pleno da Corporación. E de aí derivarían, evidentemente, os convenios específicos con cada un dos concellos xa para a prestación deste servicio. Todo o demais é tratar de confundir o debate, porque non estamos falando nin da encomenda, nin dun acordo da Xunta de Goberno que nada teñen que ver no plano administrativo con isto. Eso é outro debate que haberá ocasión de telo en próximas datas, que todos sabemos que haberá un pleno para tratar sobre esa cuestión. O que estamos dicindo hoxe é se votamos a favor ou en contra, se aprobamos ou non aprobamos un modelo de relación entre concellos e Diputación sustentado no que os concellos consideraron e aprobaron nos seus plenos para que as residencias sexan xestionadas dunha determinada maneira e os veciños e veciñas poidan acceder a elas. Tratar de levar o debate a outro escenario é tratar de confundir os veciños sobre que estamos discutindo. Non hai un só informe contrario á proposta que se somete a votación. Insisto, sustentada en dous principios. O principio de competencia, os concellos son competentes para a prestación de determinados servicios sociais e no principio de autonomía local, que todos abandeiramos, pero parece ser que non todos practicamos. 6 minutos o vocero do BNG. Moi boas tardes. Efectivamente, vou empezar por onde casi acabou o portavoz do PSOE. A cuestión é se aprobamos ou non aprobamos este convenio que goza, pois, como puidamos ver xa na Comisión Informativa, con todos os informes favorables dos diferentes departamentos desta Administración e que tamén gozou cos informes favorables dos técnicos dos respectivos concellos de Ribadeo, de Trabada, de Pol, de Pedrafita, de Ribas do Sil e de Fonsagrada, non? Desde o Bloque Nacionalista Galego xa anunciamos que imos dar o voto favorable á aprobación destes convenios, entre outras cousas, porque nós non queremos contribuir a que os nosos maiores se queden sin servicios, que deso xa se encarga o Partido Popular na Xunta de Galiza e, concretamente, aquí na provincia de Lugo, con diferentes aliados que vai tendo polo seu camiño, desgraciadamente. Nós, desde o Bloque Nacionalista Galego, non imos ser cómplice do boicot que está realizando o Partido Popular con esas axudas e cómplices que se encontra polo camiño. Non vamos a ser cómplices, digo, desa ignominia que se comete unha vez máis contra esta provincia. É sempre o lado máis oscuro do Partido Popular, o lado que representa Elena Candia e o lado que representa o señor Balseiro, delegado territorial, os que controlan o Partido Popular na provincia de Lugo. No Bloque Nacionalista Galego témolo moi claro. Temos moi claro o que significan vostedes para esta provincia, o que significaron e o que queren seguir significando, pero que nos tratamos de impedir. E queremos que salgan adiante, lóxicamente, estes convenios porque nos urxe para poder prestar de forma eficaz e eficiente un servicio público de carácter social, eses centros de atención ás persoas maiores, para garantir unha dirección e coordinación pública entre concellos e Diputación na prestación destes servicios e un sistema de inspección pública permanente, para garantir o acceso de todos os veciños a unhos servicios de calidade mediante unha oferta de recursos suficiente e de proximidade. Vostedes, eu creo que non se dan conta do que está acontecendo na provincia. Para vostedes, as residencias son moneda de cambio, son chantaxe, ni máis ni menos. É moi triste o que estou dicindo, pero é a absoluta realidade o que está pasando nesta provincia co Partido Popular. Levo dito moitas veces desde este mismo sitio. Non sei cal é o inconveniente que ten o Partido Popular
con todo o que hai en riba da mesa, con todo o que se leva debatido, con todos os informes que hai, con concelleiros do Partido Popular votando a favor en moitos concellos, outros que se abstenen, parece ser que hoxe queren votar en contra. Bueno, o desastre é total, porque o único que persiguen vostedes, o único que persiguen é conseguir réditos electorais, pois así eu creo que non nos van a conseguir. Estánlle facendo un dano moi grande a esta provincia. Esas residencias necesítanse, pero xa. Eu creo que a fórmula que se puxo en riba da mesa é a máis axeitada. Por lo tanto, nós anunciamos o noso voto favorable por esta primeira intervención, nada máis. Seis minutos o voceiro do Partido Popular. Moi boa tarde a todas e todos. Certamente vivimos un novo capítulo difícil de digerir nun Estado democrático. Unha proposta que trae o Goberno, cuyo vicepresidente lle pide que retire, un bloque nacionalista galego que ven a metade, de feito falan plural, non sei por qué, porque falan singular, podía ser unha triste coincidencia, pero aínda os representantes no Consello de Administración de Suplusa, no último Consello de Administración en Trabada, decía alto e claro, estánme presionando, estánme amenazando, pero comigo non van a contar. Dito iso, que é o menos importante de todo isto, porque o triste é realmente o que traemos en riba da mesa, e a pesar de moitos convites de consenso, que hai grandes precedentes nesta institución, orzamentos, plan de estradas, pois o Goberno, non todo, decideu traer unha proposta a debate de maneira conxunta que agora, insisto, sendo iso máis importante, me quero centrar e explicar. En primer lugar, estamos a falar de convenios para varios concellos: Ribadeo, Fonsagrada, Trabada, Pol, Ribadesil e Pedrafita. Nos dous primeiros, Ribadeo e Fonsagrada, este grupo ademais invita a que someta a votación de maneira individualizada, dado que son concellos que non tiñan o convenio subscrito para construir e xestionar as residencias ca Deputación e con Suplusa. E vai a por diante que de non facelo, visto a actitude que parece que van a ter, pois ofrecémonos a ambos concellos a poñer en riba da mesa un modelo para aperturar as residencias ou para xestionalas indudablemente pensando no ben dos concellos e no ben dos veciños. A outra parte dos concellos, Trabada, Pol, Ribasdesil e Pedrafita, teñen un convenio asinado en donde ambas institucións asumen unhas obligacións e tamén, por conseguinte, reciben unhos dereitos. Someter isto ao debate de maneira conxunta, intentando confundir a población e intentando tamén confundirnos a nós, obviamente a nós non o van a conseguir, lévanos a estudiar de onde nace todo isto, lévanos a estudiar o acordo unánime, porque vostedes están facendo vos bon abesteiro, en donde se poñía en marcha un plan de residencias no ano 2010, en donde nesa acta, dunha maneira moi clara e concreta, se explicaba o papel que iba a xugar Suplusa na xestión das residencias. Non compre hoxe, vostedes decían, e nós tamén estamos de acordo, entrar a analizar a legalidade ou o debate xurídico onde tamén nos pretenden levar sobre se esa encomenda se estaba ben feita ou non. Eu, aínda que só seña polo respeto os 6 secretarios que interviron nos actos administrativos dos que deriva esa encomenda de xestión, permítanme que poña en valor o traballo feito hasta a data, que permiteu a investimentos de máis de 12 millóns de euros e que todos os que estamos aquí, incluído o presidente da institución, asinou, por suposto, facturas, licitacións e contratacións derivadas dese acordo do ano 10. Realmente, hai incluso, cando ustedes entraron, un grupo de persoas que están moi apoiadas por unha forza sindical, que neste caso a CIGA, que están con certa inseguridade sobre o seu futuro. Esas persoas tampouco non é que teñan unha expectativa pouco fundada. Foron convocadas nun boletín oficial na provincia o 2 de maio do 2015, en donde as bases específicas para ese proceso decían
para a selección do persoal necesario para a xestión dos centros de atención á terceira idade da Sociedade Urbanística Provincial de Lugo. Ademais de todo isto, é indudable que hai 3 residencias das que teñen o convenio asinado, que son Castro Verde, que non quixo saber tampouco nada deste proceso, polo que eu teño entendido nos medios de comunicación, Trabada e Pol. E se me remito tamén ás palabras do propio presidente desta institución, no Consello de Castro Verde se comprometía a aprobar no pleno de febreiro unha ordenanza do precio público para poder abrir a residencia de Castro Verde. Todo iso non o dixo o Partido Popular, porque eu entendo que este papel non é fácil. Entendo que ustedes terán que explicar a todo o persoal que embaucaron, evidentemente, como se desfán deste entuerto, pero a marxen de non desviarme do máis importante, que explicar o noso sentido do voto, sí que hoxe, máis que nunca, hai que recordarlle que o Partido Popular somos 12 de 25 diputados. 12 de 25. É indudable que se as cousas se fan con consenso, somos o único grupo que garantiza que o acordo salga adiante, non? Orzamentos ou plan de estradas. Pero se non se fan con consenso, non somos o equipo que poidamos paralizar ningunha decisión. Vostedes son indudablemente maioría. Entón, creo que a proposta é mellorable. Creo, ademais, que se debe facer un tratamento diferenciado, porque ante situacións distintas teñen que ter un tratamento distinto. Eu vexo, no caso dos concellos que teñen asinado o convenio para a construción e xestión, teño aquí o exemplo de Trabada, pero podía citalos todos, cítanos incluso a documentación que obra en pleno, non cito de Pedrafita, non sei por qué, no acordo plenario, pero sí nos consta que existe. Eses concellos tiñan unhas condicións. As que hoxe traen aquí a debate para a súa aprobación, desde a nosa humilde interpretación, nin vai ser un modelo máis rápido. Estamos a falar que no primer trimestre do ano, se o presidente fixera o que dixo que iba a facer e despois non fixo, xa poderían estar abertas, é máis cara para os concellos e, ademais, xenera unha importante discriminación. Aquí hai concellos que pagaron religiosamente a parte que lle correspondía no seu convenio. Hai outros concellos que non o pagaron e, certamente, non nos queda moi claro que vai pasar, que a diferencia e que tratamento vai a levar na liquidación. Dado que estamos a tomar unha decisión que pode afectar a máis de 7 millóns do orzamento desta institución, eu tamén lle invito a que lle den unha volta, non porque non convenza o Partido Popular, que neste caso, dende logo, non ten maior responsabilidade, na máis que a coherencia de votar por unanimidade no ano 10, de levar as iniciativas e pedir os permisos cando gobernou e agora, indudablemente, de obedecer a toda a documentación que lle estou dicindo. O problema teno en que non convenza os seus que lle vou a decir que o Bloque Nacionalista Galego falou en plural, pero hoxe ben podía utilizar un singular. 3 minutos, o vocero do Goberno. Moitas gracias de novo, señor presidente. A verdade é que é curioso, sorprendente, non? Curioso que a señora Candia faga un chamamento ao consenso e á representatividade das forzas sindicais dos traballadores despois do último pleno no que votaron en contra do consenso unánime histórico das forzas sindicais coa Deputación de Lugo na RPT. É verdade que memoria máis ben pouca. Non me dera conta de que estaba aquí o delegado da Xunta, o señor Balseiro, aproveito para saudalo, non sei se nos veu a traer a darnos a coñecer un convenio para financiar as residencias da Diputación, ou se veu a ver como o Partido Popular da provincia de Lugo destruía a expectativa de que os veciños de Lugo puderan ter plaza de residencia, porque é a primeira vez que o vexo preocuparse in situ por as plazas de residencia dos nosos maiores na provincia de Lugo. A verdade é que é moi significativo que a plana maior do Partido Popular, ademais das esferas administrativas nas que goberna, estén hoxe aquí presentes dicindolle aos veciños de Lugo: por nós non vades ter plaza, de momento, nin unha plaza accesible, nin unha plaza nunhas condicións económicas nas que poidades ir independentemente da vosa situación económica ou social. Tampouco é sorprendente, nin curioso, eso é recurrente, que trate de desviar o tema a outros asuntos.
minutos. Inda estamos no pleno extraordinario para a aprobación do convenio marco. Inda non estamos no pleno extraordinario que pediu o Partido Popular que se vai celebrar o martes que ven. Garde o argumentario que pode desplegalo na súa plenitud o martes que ven, que teremos ocasión de falar deso. Non estamos falando de eso todavía, señora Candia, e non vou a caer na tentación de contestarlle e de ter un debate que non corresponde. O que vamos a votar hoxe aquí é se unha das partes que asinou os convenios aos que vostede fai referencia é que a outra das partes, que é parte deses convenios, en virtude da competencia e da autonomía local que lle permitiu firmar os primeiros convenios, propoñen un convenio diferente á Diputación de Lugo para pôr en marcha as residencias da Diputación, se esta Diputación, esta institución, acepta eses convenios marcos ou non os acepta. Non insista que o debate non lle é ningún outro. Estamos falando de se a Diputación respalda, asume impulsar a apertura das residencias con 6 concellos de acordo ás premisas e aos parámetros que desde eses concellos se plantean á Diputación ou non. O demais é tratar de ensombrecer o que parece ser que vai ser a súa postura, que din que non van a apoiar que abran. Porque realmente iso é o que lle preocupa ao PP. Que poidan abrir as residencias. É verdade que non o poden recoñecer públicamente. Pero os datos están aí. Os datos están aí. Incongruencias administrativas. Primeiro din que unha entidade non pode prestar o servicio por ser dependente da Diputación de Lugo e despois din que a Diputación de Lugo non pode ser, que ten que ser a que depende dela. Malo de digerir. Chaman por teléfono e dinlle a un funcionario: renuncien ustedes a unha solicitude dun permiso de inicio de actividade para poder dar a entidade dependente. E por que non nos lo trasladan por escrito? Bueno, ainda non chegou o escrito. Eso teñen que explicarlo ustedes. Eso teñen que explicarlo ustedes. E un día vais a saber a verdade. É o papel que xoga o Partido Popular a moi diferentes niveles e con moi diferentes axentes en todo isto, que é evitar que abran as residencias da Diputación. Porque non o queren, porque vostedes están máis preocupados de tratar de debilitar, de tratar de atacar o goberno que das consecuencias que iso poida ter para os veciños e veciñas desta provincia. E saben vostedes que o que están facendo aquí, o que levan cociñando estes días, desde o outro día, o que levan cociñando aquí, que non é un atentado, nin un golpe de Estado contra o goberno da Diputación. En realidade, é un golpe de Estado contra os plenos de 6 concellos que se manifestaron claramente sobre un modelo de xestión para a prestación dos seus servicios que non é un modelo privado, é un modelo público. E dio claramente na proposta que non será posible, que non se admitirá, que non se promoverá un modelo de xestión indirecta. Se leron a proposta, leron eso tamén. Con lo cual, se aprobamos esta proposta no pleno, queda clarísimo que non vai haber unha xestión indirecta. É verdade que na xestión directa hai diferentes modalidades de prestación. Modalidades de prestación que, é certo, como no servicio de axuda no fogar, unhos concellos préstano con personal propio e outros concellos préstano contratando o servicio. Pero eso obviámolo. Aí non é privatización. Porque aquí falamos da feira según nos vai nela. Según nos vai nela. Se para abrir as residencias noutro modelo hai que contratar a cociña ou a limpieza, eso non é privatización, eso é só se o fai a Diputación. Pero que o señor ou a señora que vai usalo lle garanticemos que non vai pagar máis do 75% da súa capacidade económica, cando a Xunta lle cobra 80, eso ao PP non lle interesa porque non lle salen ben as contas. Sale perdendo. Cando 6 concellos, nos seus plenos, porque chamamos á soberanía do pleno, chamamos á autonomía local, pero cando hai que exercela moléstanos. Por que? Porque vai en contra do obxectivo político. E o obxectivo político do Partido Popular, en este caso, non está nas residencias. Está simplemente en... Vai rematando. Ahora mesmo, señor presidente, en outras cuestións.
Falen da encomenda, leanna toda e lean palabras tan claras e tan sinxelas de interpretar que non admiten interpretación, pois estes informes tamén os teñen, digo eu. Creo que hasta presumen de ter algún que soltein vostedes, polo que din, a encomenda a Suplusa queda inicialmente limitada a un investimento non superior aos 12 millóns de euros para a construción dos centros de atención ás persoas maiores, segundo o exposto no parágrafo anterior do que dicía ese informe. Tamén se di con rotundidade que a encomenda non supón o cambio de titularidade da competencia. Todo eso, mantén tempo explicarlo. Eu quero pedir disculpas sinceras porque sei que estamos utilizando unha linguaxe que no común non se utiliza e que o cidadán lle é custoso entender sobre que estamos debatindo, en que parámetros estamos debatindo. Pero é cuestión de tempo que se vai vendo. É cuestión de memoria de que cada vez que houve que levantar a man para poder abrir, dar pasos positivos hacia cara á apertura dos centros da terceira idade, con disculpas máis construídas ou menos, o PP levanta a man en contra. 3 minutos o vocero do BNG. Para dicirlle á señora Elena Candia, aunque non creo que lle importe moito, o funcionamento interno do Bloque Nacionalista Galego, cando está falando un deputado ou unha diputada do BNG, non fala el, está falando a organización. Ou seja, nestes momentos eu estou falando en nome do Bloque Nacionalista Galego. Non é o deputado Antonio Veiga o que está votando, é o Bloque Nacionalista Galego. O Bloque funciona así, o PP non sei como funciona, ni me interesa. Outra aclaración que lle quería facer, que parece que lle sale sempre a vena sindicalista a señora Elena Candia e ao Partido Popular. Vaya por Dios. Sale a vena sindicalista ao Partido Popular. Somos conscientes de que houve un proceso selectivo. Sabémolo antes que a vostede, señora Elena Candia, sabémolo antes que houve un proceso selectivo e que hai máis de 60 personas nese proceso. E habrá que buscarlles solución. E eu tiña unha proposta. Pero, como usted xa vai votar en contra a esta proposta que aquí traemos, pois habería que intentar meter nesa proposta, buscar o encaixe legal para que esa selección, se é legalmente posible, pois fora tida en conta. Nós sabemos o que ocorriu, ou sabemos parte do que ocorriu con esa selección, non? Como pode saber vostede. Entonces, non nos engañemos. Presentelle propostas aos traballadores. Non fale para os traballadores, pero despois, cando sale por aí, se esquenza deles, non? Outros non nos esquencemos deles. Ao mellor, porque temos ADN sindical, de verdade, non como o seu. Outros témolo, desde hai moitos anos. Que lle quede claro. E outra cousa, lóxicamente, estamos discutindo aquí o tema das residencias. As residencias non as podían facer os concellos nin a Diputación. As residencias tiñas que facer a Xunta. Esa é unha competencia da Xunta. Pero non, porque se esperamos pola Xunta do Partido Popular, os nosos maiores morrerán polas rúas e desaparecidos polo monte. Claro, ese é o problema. Ese é o problema. E iso é o que me cabrea. Iso é o que nos cabrea no Bloque Nacionalista Galego. A actitude do Partido Popular de boicotear, cando hai algún positivo, boicotealo. Xa digo, o lado máis oscuro do Partido Popular da provincia de Lugo, o delegado territorial Balseiro e a portavoz Elena Candia. Nada máis e moitas gracias. 3 minutos o vocero do Partido Popular. É moi importante, dende logo, manter a calma e, dende logo, non contestar a provocacións. Entendo que vostede ten que estar hoxe pasando un mal momento. Bueno, en ese contexto, como sabe ademais que o aprecio, o seguinte paso sería que eu pensei que iba a facer o voceiro do Partido Socialista e tamén secretario xeral, pedir disculpas non á población porque non entenda os termos xurídicos, non, senón á población polo espectáculo que se sigue dando nesta institución. Iso sí que hai que pedir disculpas á población e iso sí que temos que ter altura de miras, como lle demostramos en moitas ocasións, para sacar asuntos adiantes. Vostedes non teñen argumentario, o problema sempre os seus males é o Partido Popular, pero novamente, e hoxe quizá, máis que nunca, hai que dicirlle que o Partido Popular non lle ten culpa desta sen razón. O Partido Popular ten de maus, e ainda o tendeu no primer turno. Bueno, comprendo que o Partido Socialista non colle o guante, sorpréndeme que o Bloque Nacionalista Galego non se faiga valer e diga, pois sí, señor, vamos votar os convenios por separado porque son situacións distintas. Aí, efectivamente, sorpréndeme, porque eu creo que, sin utilizar moita terminoloxía xurídica, o que estamos intentando é dicir por que nosotros
entendemos que este é un mal acordo. Non se gana tempo, estáse retrasando a apertura das residencias, novamente, facendo a diferencia que estou a decir. Non se gana tempo, os concellos, que en principio na xestión, os que tiñan firmado convenio, non tiñan comprometido ningunha aportación económica, e agora, con este novo modelo, algúns deles, polos cálculos que nos facemos, todo hai que decir que o custe por plaza ben feito nunha folla que nin siquiera ben asinado, nin siquiera ten logo, non sei se o aportou un dos concellos, se o aportou a propia institución, pero en todo caso, no mellor dos casos, a Deputación pon o 75% descontado o que aporta o usuario, os concellos teñen que poñer o 25%, a Deputación cúbrese en salud, topea nos 600, en algún concello vai a pasar dos 139.000 euros o que vai a ter que aportar do seu orzamento. Dudo moito que poida facelo. Eu creo que hai unha fórmula en donde os concellos poidan, cos seus recursos, contribuir, pero non dunha maneira tan onerosa. O Partido Popular, hasta a fecha, o único que fixo foi intentar que se abriran as residencias. No ano 2015 tramitou os correspondentes permisos, moitos deles eran a primeira vez que se iba a ver por parte da Xunta de Galicia. Dicía o secretario xeral do Partido Socialista, e hoxe tamén exercendo de voceiro, que nosotros pretendíamos desviar a atención. Cando vostede do segundo turno da súa intervención, que ten 3 minutos, destina máis de un para referirse ao delegado da Xunta ou para referirse a criticar o goberno da Xunta de Galicia, comprenderá que o primeiro que non está moi seguro do que traía vostede. Pero mire, non convenceron os seus. Imagínase vostede que nun Consello da Xunta o señor Feijóo levaron a proposta e o señor Rueda lle dixera o que lle acaba de dicir o vicepresidente ao presidente. Que non vería vostede con roldas de prensa. Aquí o asunto é significativamente serio dende o punto de vista económico e tamén dende o punto de vista xurídico. É indudable. Nós tendémoslle unha mao, como lle tendimos moitas veces, porque hai que recordarlle que o único que se fixo ben nesta institución nesta segunda legislatura foi o que se fixo con consenso. Agora, vostedes teñen que, primeiro, aclararse, vostedes son 13, cando veñen, hoxe son algún menos, teñen que decir se efectivamente, como goberno, están de acordo como proposta, e o Bloque Nacionalista Galego, se os apoia, nosotros estaremos onde estuvemos cando nos quitaron cunha moción de censura. Non decían que adoptaban iso para que esta institución funcionase con normalidade? Pois, a partir de aí, o Partido Popular o único que vai a ser sempre é coherente. E mentres que ustedes levan inaugurando residencias, que algunha delas xa está inaugurada desde o ano 15, torpedeando, porque o propio presidente, aínda non hai moito, dixo que a Deputación iba a asumir o coste en solitario, pero agora non asume o coste en solitario, estálle repercutindo o 25% do custe aos concellos. Dixéronse tantas mentiras, medias verdades, e donde dixen digo Diego, que o asunto é o suficientemente serio como para leválo cun pouco máis de rigor. Pero mire, os esforzos ten primeiro que centralos en convencer os seus alcaldes, que algúns non están de acordo, os seus deputados, que algúns non están de acordo, e os que a veces son socios de goberno, sempre son máis socios cando fala Veiga que cando fala Ferreiro, pero hoxe, indudablemente, xa non hai ningún tipo de duda da posición, porque xa non está aquí para decir o que pensa, que non é menor. Decía o señor Veiga que fala en nombre da organización, pero, home, cando a organización nesta corporación está representado por 2 e nin se poñen de acordo, imagínese usted que panorama. E pretenden vostedes decir que a culpa é do PP? Home, deixen da telenovela, que isto é un mundo bastante máis serio. Un minuto para rematar o vocero do Goberno. Moitas gracias, señor presidente. A verdade é que hoxe lle teño que dar a razón. No tema das residencias, o Partido Popular, na Diputación, o Partido Popular representado pola señora Elena Candia na provincia de Lugo, sempre foi coherente. Sempre estivo en contra e puxo todos os obstáculos posibles para que non puidesen abrir. Dixo vostede unha verdade neste pleno. É un hito que temos conseguido
hoxe. Mais alá de eso, se lle preocupan tanto os concellos, hoxe tamén ten unha oportunidade fantástica para dirixirse de novo o delegado da Xunta. Permítame usar 10 segundos dos meus para pedirlle que hai 67 concellos na provincia de Lugo que tamén nos poden atender. Mais alá de eso, he visto que baixo as premisas e os parámetros nos que se presentou a proposta ao Pleno, e despois de ter debatido e con argumentos máis consistentes ou menos, a posición de voto é coñecida e probablemente hoxe a Deputación, seguramente, hoxe a Deputación non pode atender o que reclaman estes 6 concellos nos convenios aprobados polas súas corporacións. Eu quixera pedirlle ao presidente da Deputación non que deixe sobre a mesa este asunto, porque deixar sobre a mesa este asunto significa solamente adialo e mantelo nestas premisas e nestes parámetros, senón que, sendo conscientes de que se pode sacar adiante e atender a petición dos concellos con algo tan simple como que o Goberno goberne, retire a proposta da orde do día e, polo tanto, non se someta á aprobación deste pleno. Moitísimas gracias a todos. Pois queda retirada logo a proposta. E usted fixo moito nas viaxes,